ese día que facía, pero seguramente... E no teu caso, con Cerro, que hai nervios, preguntámonos que facía Paco Sarria na negociación. Paco Sarria? Sí. Eu son Sari Núñez, sou o responsable. Xa o sei, por o parecido. E por relaxar. Bueno, démonos tempo a tomar un café, 2 cafés... A verdade que acabamos de 5 minutos, pero deixamos. Caradón, para mí... Y un poquillo para atrás, que estamos contra el... Espera, de que no se vaya. Que no se vaya. Bueno, vos, diredes. Bótate un poquinho para diante como a ver. Aí, moito máis porque xe. Cando me digades... Bueno, presentámonos así fora de micro, non? Son Xosé Manuel Puga, concelleiro do Concello, e Serafín Núñez, que é o responsable comarcal, que ven, lóxicamente, en representación da nosa organización, o BNG. Compañeiro, dice. Adiante. Bueno, pois, boas mediodías. Era necesario unha reunión, lóxicamente, porque falar por WhatsApp, estamos na oposición no Concello de Ourense, nos sentáramos hoxe a falar, e cada quen expuxemos a nosa posición, e teño que decir que a posición do Bloque Nacionalista Galego somos unha organización seria e responsable. Levamos dicindo durante moito tempo o mesmo, non? Que efectivamente Gonzalo Pérez Jácome é un problema para o Concello de Ourense. O Bloque Nacionalista Galego non foi o responsable nunca de que Gonzalo Pérez Jácome fora alcalde, non o é agora responsable de que sexa alcalde, e nós queremos quitar a Gonzalo Pérez Jácome de alcalde do Concello de Ourense. E iso só hai un xeito de facelo, que é a través dunha moción de censura. Unha moción de censura necesita un escrito dirixido ao Concello, avalado por 14 sinaturas de 14 concelleiros e concelleiras, e que teña un candidato ou candidata alternativo ao actual alcalde. E nos o que lle trasladamos é a nosa disponibilidade para que, se esos 7 concelleiros e concelleiras do Partido Popular, os 6 concelleiros e concelleiras de censura e o cambio da alcaldía, e, por tanto, que en 10 días, 12 días ou 13 días, o alcalde de Ourense pode ser cesado a través dunha moción de censura. Agora ben, insisto, aparte de serios e rigurosos, tamén somos previsibles, e seguimos dicindo o mesmo, é que no que dependa do BNG, nin Jácome, nin o Partido Popular. Por lo tanto, a alternativa que nos ofrecemos hoxe a mañá é que estamos dispostos a seguir falando, pero que o candidato proposto alternativo, candidata a esa alcaldía, ten que ser do Partido Socialista. E non nos doi en prenda votarlle a persona que de situación, a súa visión sobre o Concello. Todos estamos de acordo en que é unha situación penosa e lamentable, combinámonos durante uns días reflexionar e volver a falar outra vez para sacar isto adiante. Pero nós témoslo super reflexionado e super claro. Nós, do que nos dependa, queremos a Gonzalo Pérez Jácome fora da alcaldía a través dunha moción de censura que ten o aval da nosa organización política para estampar esa firma número 14. Se finalmente esa moción de censura sairá adiante, o BNG entraría ou querería entrar no goberno ou quedaría na oposición? Eso queda para unha fase posterior. Porque é que non hai posibilidade de falar de un goberno alternativo se non temos claro que hai que facer unha moción de censura. Por moitas veces que nos reunamos, podemos falar sobre que necesita Ourense. Mais ou menos, témolo claro. Podemos incluso coincidir no 70, 80 ou 90%. Pero iso ten que ter unha premisa sí ou sí. E é unha moción de censura para sacar a Gonzalo Pérez Jácome da alcaldía e poñer que é a nosa proposta. Nós estamparíamos esa firma se a candidata ou candidato a alcalde é do Partido Socialista. Non poñemos eso enriba da mesa, non? O que planteamos é que unha moción de censura ten que levar un candidato alternativa para que se estampe a firma número 14 do Bloque Nacionalista Galego, ten que ser unha alternativa do Partido Socialista. Por que non asistiu o voceiro do Bloque?
Pero por eso que o PP estuvera nun partido do goberno, o Bloque incluso, que fora un goberno... Non entramos a falar de eso. Eso collémolo para unha fase posterior. É dicir, non en volver a mirar sobre, bueno, en que les reflexionen, ven sobre o plantexamento que lle trasladou o Bloque Nacionalista Galego, ven sobre o que eles consideren máis conveniente e oportuno, e volver a xuntarnos, e nós non temos ningún problema en... Farédelo en privado. Dependendo de como evolucionan as cousas, posiblemente, cando teñamos